Hoxe pola tarde presentouse en Chantada a terceira gala municipal de patinaxe. O evento contará cuns 200 participantes, procedentes de 10 equipos, entre eles os das escolas deportivas de Chantada, unha fin de semana moi deportiva na Vila do Asma. Que se vai a realizar gracias, sobre todo, pois, a organización da monitora Virginia, que foi capaz de traer aquí a varios equipos de toda Galicia, incluso tamén trae algún equipo de Portugal. Decir que este fin de semana pois vamos a ter un fin de semana con todos os deportes que habitualmente hai xa os fines de semana, e a maiores pois que vamos a ter dous deportes que van a traer moita xente aquí ao pobo. Onte falábamos da carreira popular que se vai celebrar o sábado, e hoxe temos que falar da gala show que vai a ser o domingo. Isto ven a demostrar que con pouco diñeiro, en moitos casos, concretamente en estes dous eventos deportivos, que con pouco diñeiro que se pode congregar a moita xente no pobo, e que isto de alguna maneira pois é unha maneira de vender o noso concello e ademais pois atraer turísticamente aquí a moitas persoas que despois hoxe veñen polo deporte, pero que outro día poden vir ca súas familias a disfrutar de todas as maravillas que temos neste concello. Coñecemos mellor os aspectos técnicos da gala da man da monitora das escolas chantadinas. Na modalidade de show, que quere decir que patinan varias personas á vez na pista, entonces o que importa é que vayan totalmente coordinados, participase tanto con tema, con presentación, con título e ca música. Isto quere decir que se van de campesinas como foron o ano pasado, pois a música ten que ser de campesinas, ti cando chegues ás gradas e as vexas, tes que ver unhas campesinas. Entonces, este ano vamos a participar en Chantada con 3 equipos. A idea era que con esta gala vayan collendo experiencia para cando se xan os futuros campeonatos que estén máis relaxadas e dominen moito mellor a coreografía que teñen que representar na pista. O nivel está asegurado, xa que na gala teremos a oportunidade de ver o mellor da nosa comunidade sobre a pista do pabillón chantadino. E destacar de entre estes clubs tanto o Alquimia como Fontiñas como o Liceo pola gran trayectoria que teñen en show desde hai anos e que compiten xa en campeonatos de alto nivel con moi bons resultados. Un dos que nos deleitará co seu espectáculo serán os participantes de Portugal. Chegan da localidade de Paredes de Coura, un equipo que ten moi boa relación con Chantada. Pois relación co equipo, entonces de coñecer a entrenadora, pois acabamos indo nos a Paredes de Coura e eles veñen aquí, de feito non é a primeira vez que veñen xa. O ano pasado non puideron vir polas fechas nas que coincidiu, pero este é o primeiro ano que fixemos a gala, si viñeron tamén. Eles moi contentos pola experiencia e nós tamén por poder contar con equipos de outros países. Unha mostra do bo nivel que están acadando as escolas nesta modalidade. Xa empezamos hai 18 anos co patinaxe, ahora empeza a dar os seus frutos. Virginia foi antigua alumna miña, e, bueno, só simplemente dicir que hai máis dun cento de rapaces entre iniciación, aprendizaxe e patinaxe que cada semana patina, entón simplemente son uns números importantes. Entón, dentro das escolas deportivas municipais estamos moi orgullosos do patinaxe en xeral e da patinaxe artística en particular. O rexedor chantadino amosouse moi orgulloso do traballo das escolas deportivas. Estamos totalmente convencidos de que é un coste importante que o están soportando todos os chantadinos, pero creemos que isto que non é un gasto, que é unha inversión, e en todo caso pois está a saber nas distintas especialidades e na xente que practica deporte en Chantada. Estamos falando que se nas escolas deportivas hai perto de 500 rapaces que despois os que salen de aquí derivan hacia ese de Chantada, e hai ali pois 100 e pico, en outros sitios tamén, non? Entonces estamos super convencidos de que isto está dando unhos bons frutos e que salga un éxito rotundo tanto as probas de o sábado como as do domingo. Digamos que o sábado é a carreira, por así dicirlo, popular, e o domingo patinaxe, que sean 2 días de éxito deportivo en Chantada e, pois, nada máis. Aquí vos esperamos tanto o sábado como o domingo. As portas abriránse para o público ás 12:10 do mediodía para dar comezo á competición ás 12.